Hola, hola a todas. Eu son Elena e, bueno, ela tamén é Elena, xa se presentará. E vimos as dúas da Facultade de... Escoitase ben, non? Vimos as dúas da Facultade de Filoloxía, vale? O que pasa é que vos imos falar de cuestións diferentes. Eu vou me centrar no grado de Lingua e Literatura Modernas e ela en Filoloxía Clásica. Mas primeiro vou vos presentar de forma xeral o que podedes atopar na Facultade de Filoloxía, que non son só estes dous grados, senón que hai máis. Eu creo que isto non funciona. Ah, é para a cámara, vale, vale. Desculpa. Ben, entón, esta é a páxina web da Facultade de Filoloxía, vale? E os estudos que podedes atopar aquí están aquí enumerados, son o grado en Filoloxía Clásica, grado en Lingua e Literatura Españolas, Lingua e Literatura Galegas, Lingua e Literatura Inglesas, Lingua e Literatura Modernas, que é do que vos vou falar eu hoxe, e tamén temos mestrados, vale, que máster universitario en estudos da literatura e da cultura, que cursei eu, por exemplo, que podo falar del tamén se vos interesa, máster universitario en estudos ingleses avanzados, en estudos medievais, de lingüística aplicada e un en lexicografía, vale? Me supoño que a vos interesan vos de momento os graos. Entón, vou vos falar do grao en Lingua e Literatura Modernas, que é un grao, teño aquí un pequeno PowerPoint, porque a estrutura de filoloxía en xeral pode resultar a veces un pouco complexa, vale? Porque se poden combinar graos, varias titulacións, varias linguas, e entón vou vos a intentar explicar, vale? O grao en Lingua e Literatura Modernas ten estes itinerarios ou mencións, vale? Temos Lingua e Literatura Alemás, Lingua e Literatura Francesas, Italianas, Lingua Portuguesa e Literatura Lusófonas, que é o itinerario no que, por exemplo, eu son docente agora, e Filoloxía Románica, que por si vos soa extraño, inclúen aquí unha pequena descripción deste itinerario, vale? Que pretende potenciar a dimensión europea dos estudios lingüísticos e literarios, explicando a xénese e evolución dunha das familias lingüísticas que a integran, que ten a súa orixe no latín, así como a supervivencia e transformación que experimenta na Idade Media a herdanza cultural, especialmente literaria, no antigo Imperio Romano, vale? Por se vos soaba extraño. Entón, vou vos explicar primeiro a estrutura destes graos, vale? Ten un núcleo principal que se chama maior, vale? Dentro de ti, por exemplo, escolles facer o grao en Lingua Portuguesa e Literatura Lusófonas. Entón, ti tes un maior, que é unha especialidade en Lingua e Literatura Lusófonas, que son 20 materias, de 6 créditos cada unha, vale? Pero, por exemplo, temos aquí na páxina, aquí tedes a información máis concreta sobre o grao en Lingua e Literatura Modernas, aquí tedes os itinerarios, e, por exemplo, se imos aquí, vedes que as materias por exemplo, de portugués, neste caso, de Lingua e Literatura Lusófonas, céntranse nestes 4 módulos. Lengua portuguesa, introducción ás literaturas de lengua portuguesa, gramática, cultura, literaturas de lengua portuguesa 1 e literaturas de lengua portuguesa 2. Básicamente, dentro do voso maior, da vosa especialidade na lingua que escollades, si é alemán ou italiano ou francés ou portugués, ides estudiar cuestións de lingua, gramática, sintaxe, vocabulario, que xa estades habituadas, literatura dos diferentes países nos que se fale esa lingua, no caso de Lingua e Literatura Lusófonas estudades Portugal, Brasil, Angola, Mozambique, Cabo Verde, etc. E despois cuestións de cultura tamén, digamos que son graos completos, non soides estudar lingua, sino que estudades a cultura dos territorios nos que se fala, literatura, etc. Vale? Que acontece nestes graos? Aquí tedes exemplos por exemplo, en lingua alemá das liñas básicas que queredes estudar, en francés outros exemplos, vale? Iso podedelo mirar máis en concreto aquí na páxina. Por exemplo, en Filoloxía Románica, pois teríades estes temas no módulo básico, vale? Que acontece? Tedes nos primeiros anos un módulo de formación básica.
que isto é común a todas as linguas, vale? Todas as filoloxías, estudes inglés, estudes español, estudes galego ou a que sexa, tedes unha formación básica que inclúe o estudo da lingua que vos escollades. Por exemplo, escolledes francés, pois ides ter francés 1, francés 2, estudo da vosa lingua, que é pois unha continuación pois, do estudo que tedes desa lingua no instituto, ou no caso de linguas como, por exemplo, alemán ou italiano, empezase máis de cero. No caso de inglés non, porque se presupón que tedes unha formación anterior, etc. Pero podedes escoller 2 linguas máis para formarvos. Vale, no meu caso persoal concreto, por exemplo, eu entrei facendo lingua e literatura inglesas e puden escoller portugués como lingua B e español como lingua C. Vale? Entón, podedes complementar ese coñecemento da vosa lingua base que queredes estudar con outras linguas. E despois tedes 4 materias en concreto que tamén forman parte desa formación básica, que tedes todos os graus. Vale? Digamos que é curioso porque en filoloxía o primeiro ano e o segundo estades mesturadas en moitas aulas todas as linguas, vale? Xente pois de inglés, de español, de galego, estades mesturadas en moitas aulas, que son o caso de lingüística e de teoría literaria, que, bueno, chamase de formas diferentes, tedes teoría crítica literaria e conceptos fundamentais da teoría literaria e literatura comparada. Digamos, unha das materias céntrase no estudo da lingua e outra no estudo da literatura, vale? Da teoría literaria, análise de textos, literatura comparada, etc. Entón, iso tédelo sempre nos 2 primeiros anos, un módulo de formación básica, aparte da formación da voso propio itinerario, vale? Que pode ser, pois, literatura portuguesa, cultura portuguesa, literatura francesa, alemana, o que sexa. Ben, e aquí ven isto que é un poquinho máis complexo, que son varias modalidades que podedes escoller ao estudar este grado. Entón, a modalidade, desculpade, que aquí debería haber unha raya, maior minor. Isto é, familiarizadevos con esta nomenclatura de ti tes un maior, que é o que ti queres estudar, por exemplo, francés, pero podes escoller un minor, vale? Que o minor, a ver se aparece por aquí, por exemplo, en portugués. Maior minor. Ti tes 120 créditos, que son 20 materias, do teu maior, do que ti queres estudar. E podelo complementar con un minor en estas modalidades, por exemplo. Como vos falei antes, o meu maior era inglés e o meu minor era portugués, por exemplo. Entón, eu tiña esa dupla formación en inglés e en portugués. Vale? Entón, tedes esta posibilidade de especializarvos nesas 2 linguas. A formación sempre vai estar centrada no vosso itinerario principal, pero tamén pode ser complementario. Non ten por que ser un minor nunha lingua en concreto, sino que pode ser un minor en lingüística, se vos queredes especializar no estudo da lingua, ou en teoría da literatura comparada, se vos queredes especializar en literatura, se vos gusta, pois, ler ou os textos literarios, o que sexa. Despois, se vos queredes centrar única e exclusivamente no estudo de francés, de portugués, de alemán, do que sexa, podedes escoller a modalidade Maior Plus, que aí só tedes materias centradas no voso, na lingua, cultura e literatura que vos queirades. Por exemplo, podes escoller facer o Maior Plus en lingua e literatura francesas, e só tes materias de lingua, literatura e cultura francesas, vale? De países de fala francés. Pero aínda hai outra posibilidade que é a modalidade mixta, na que podes, ti tes o teu maior e o minor, digamos, podes como dividilo en 2, vale? Podes ter, que aparece aquí explicado, podes ter como estas escollas de español, galego, o que sexa, e despois, aparte, podes escoller tamén catalán, danesa, lengua e literatura occitanas, lengua e literatura romanas. Terías como unha especialización triple. Tes o teu maior e despois o minor como que o divides en 2. E podes, por exemplo, escoller de maior alemán, e no módulo mixto podes mesturar o estudo do francés con lengua e literatura occitanas, por exemplo, vale? Entón, isto, cando rematas o grao, que é de 4 anos, como todos os graos que supoño que vos veñen a explicar, excepto algúns, medicina e tal,
Ti rematas o teu grao en lingua e literatura modernas, por exemplo, cunha doble mención. Mención en alemán, por exemplo, e mención en francés ou en portugués e italiano. Vale? Despois tamén hai outra vantaxe, por exemplo, que é que se ti, por exemplo, decides estudar lingua e literatura inglesas e tes o minor en portugués, como é o meu caso, despois, se fas un ano e medio máis, podes rematar as materias do teu minor, entón contaríache que tes como 2 grados, vale? Por exemplo, eu que fixen inglés, agora se quero rematar o grado de portugués, tería 12 materias que me quedan, que podería sacar un ano e medio, entón tes 2 titulacións, que eso ao final é recoñecido como 2 carreiras, basicamente, como 2 grados, vale? Entón iso tamén creo que vos pode interesar. E esta é basicamente a estrutura do grado en lingua e literatura modernas. Non sei, despois teredes preguntas porque é un pouco confuso, e supoño que teredes algunhas dúbidas. Por falar un pouco das materias da secundaria ou do bacharelato que máis vos poden axudar para estes graos, ter unha boa base en lingua e literatura galegas e lingua e literatura españolas, e despois asignaturas que consideradas de letras, do itinerario de letras, sempre a min, por exemplo, foime moi útil literatura universal en bacharelato, latín e grego, cultura clásica tamén. Todas estas materias consideradas de letras sempre os van a axudar, non son indispensables, mais sempre axudan. E despois, se tedes a oportunidade nos vosos institutos de ter alemán, italiano ou portugués e vos interesa esa lingua, pois xa vos digo que, por exemplo, creo que en italiano, en francés e en alemán, se empeza máis de cero, non necesitas ter coñecementos previos, algún sí, sempre está ben, mas empezase máis de cero, entón, pois, que tampouco é indispensable que teñades coñecementos desas linguas, pero sempre axuda, claro. E tamén por falar, non sei se comentar agora o tema das saídas laborais ou comentamos ao final. Saídas laborais destes graos, a máis coñecida, a máis usual é a docencia en secundaria moitas veces, non? Para o ensino, para poder acceder ao ensino público, teríades que facer un mestrado habilitante de secundaria, vale? Que é obrigatorio para despois poder opositar a ser profesores e docentes en secundaria. Se non, pois tedes tamén o ensino privado, o concertado, o que sexa, mas o ensino en secundaria sempre está aí, tamén en academias ou outro tipo de escolas. Pero non é a única saída, está tamén o tema da traducción. Cando rematades o grado, hai un mestrado, por exemplo, que se especializa en traducción, entón despois podedes traballar traducindo para empresas, para Netflix, para o National Geographic, hai moito traballo de traducción realmente. Hai unha carreira especializada en traducción e interpretación, mas vos tamén podedes optar por esa vía laboral facendo o máster que vos especializa niso. Tampouco nos podemos olvidar da investigación, vale? Os mestrados dos que vos falei antes son mestrados habilitantes para despois poder traballar como investigadores en literatura ou investigadores en lingua. Eu, por exemplo, agora estou realizando unha tese en literatura, vale? E fixen este mestrado de aquí, que foi o que me permitiu poder acceder a un contrato para poder investigar, e iso vai vos levar a poder ser docentes na universidade, se queredes, vale? Se vos gusta ese mundo da investigación, pois tamén está esa opción, que podes acceder a moitos contratos para facer unha tese na universidade e despois acceder a ser docentes de universidade. E tamén está a posibilidade da edición, que non se contempla sempre, pero se vos gusta a literatura e vos gusta poder traballar nunha editorial, tamén hai un mestrado. Este, por exemplo, o que fixen eu de estudos da literatura, ten un itinerario de edición, e tamén hai un mestrado propio de edición para traballar como editoras de textos en editoriais, ou tamén o tema da traducción, vale? E despois tampouco podemos olvidar en institucións culturais varias tamén, por exemplo, se estudades filoloxía galega, lingua e literatura galegas, pois traballar en institucións estilo a Real Academia Galega, o Instituto da Lingua Galega, hai moitos contratos, becas para poder, hai moita xente que remata o grao
e que pois, traballa, por exemplo, nesas institucións, vale, ou en outros concursos públicos, a institucións culturais, os que tamén podedes acceder, porque a formación en cultura no grao está moi presente e des ter moitas materias de cultura dos países onde se falan as linguas que ides estudar. Esas serían un pouco as vías laborais que podíades explorar, hai máis sempre, pero non vos centredes só no tema da docencia, que a veces parece que é a única saída que ten a filoloxía, pero hai moitas máis campos para explorar. Despois preguntade se tedes algunha dúbida sobre isto. Agora vai vos falar Elena de unha das filoloxía en concreto, que é filoloxía clásica, que é das poucas que leva o nome. Antes era filoloxía, agora xa non se chama filoloxía, só filoloxía románica e clásica, o resto chamanse grao en lingua e literatura da lingua, vale? Pois gracias, Elena. Sí, bueno, básicamente, sin máis, recomendo digamos un paseo pola páxina que, como mostrou Elena, bueno, Elena tamén traía o seu PowerPoint propio de filoloxía moderna, pero efectivamente tedes aí un par de vídeos bastante interesantes á dereita, nas pestanas da dereita, de tanto de visita física a nosa facultade en Santiago, como tamén de estrutura, esta complexa estrutura da que falou Elena, ven tamén moi explicada nese vídeo, que vos pode tamén resultar interesante. Eu diría, tampouco é complexo, pero é despois fácil de coller na práctica, non? E por iso, bueno, se logo queredes preguntar, por suposto que tamén seredes informados, pero creo que tamén coa introdución que fixo Elena, creo que é bastante posible situarse nesta formación que efectivamente parte de 2 anos con moitas cousas en común, e despois tamén especificidade nas linguas, pero a capacidade tamén de facer varias linguas, e despois xa unha orientación en terceiro e en cuarto moito máis especializada, incluso traendo tamén optativas que en algúns casos son realmente moi especializadas, non? Para falar do caso este do grau en filoloxía clásica, precisamente agarrándome un pouco o que ela tamén explicou, o aproveito xa para contarvos un par de cuestións claves. Efectivamente, se tedes a posibilidade en primeiro de facer varias linguas, no caso de clásica, se un quere facer o maior, deberá cursar estas específicas nosas, que son latín e grego. Entón, aquí ven a gran pregunta normalmente. Necesitamos unha formación previa? Bueno, está ben e ademais constanos que os estudantes que chegan cunha formación nos seus centros de ensino secundario normalmente esta é moi boa, pero pode suceder que alguén sen máis se vexa seducido por esta especialidade, por esta carreira, ou algo que tamén lamentablemente está sucedendo bastante, e é que incluso se quixeron en secundaria estudar, por exemplo, grego, non puideron facelo porque o seu centro non o ofrecía, simplemente porque non había o número de estudantes requerido. Bueno, eso, as boas noticias, como se di agora, é que iso non debería ser un problema, porque estamos partindo de cero. Como digo, é bo, vale, pero non é condición sine qua non. No fondo nunca o foi, podo vos asegurar que eu que estudei hai moitísimos anos, cando non existía o grau, o plano de estudos era absolutamente diferente, cheguei a ter compañeiras que incluso viñeron de outros lugares da península para facer clásicas en Santiago e viñan tamén sen nocións de grego, por exemplo, e se puxeron perfectamente ao día. É dicir, aquí tamén hai que facer unha invocación aos actos inevitables de vontade, que significa tamén o estudo, non? Acto de vontade que debería resultar máis sinxelo cando se ten un certo amor, non por algo. Pero, como vos digo, incluso que esa preocupación previa non debería existir. Empezamos de cero. No caso del latín, ademais, que do que podo falar con máis rigor, porque, bueno, eu estou especializada en filoloxía latina e, ademais, levei moitos anos, moi ao principio da miña carreira e agora xa en etapas que non teñen nada que ver co principio da miña carreira, explicando latín en primeiro. E podo vos dicir que incluso estes últimos anos botamos a andar un método
ensino do latín, tomando como punto de partida o ensino das linguas modernas. E entón é un método inmersivo, é un método polo cal o ideal sería incluso podelo falar. Por agora non aspiramos a tanto por varias dificultades logísticas, pero en principio está pensado desa maneira, é dicir, para que todo se interiorice, as estruturas, por así decir, se repitan, se machaquen moito, para, de alguna maneira, ter xa estruturas feitas. É dicir, non é tanto desglosar e analizar un texto canto crealo, vale? É dicir, canto crear unha conversa, canto crear, producir un texto en latín, como podes estar facendo en inglés, ou en francés, ou en italiano, vale? As cousas van un pouco por aí. Para quen veña xa con formación, eso pode botar abaixo o feito, non para nada, é complementario. Para quen veña sen ela, creo que é un método moi asequible, porque realmente empezamos desde o básico e vamos incorporando todas as nocións. Pero non é tanto poñerse a pensar se aquí estamos ante un determinado tipo de oración e que non me lle damos, se isto é unha oración de infinitivo, se isto é unha oración completiva, final. Non, é máis a capacidade de creala. De acordo? É moi interesante desde ese punto de vista. Manexamos materiais que están libres de dereitos de autor, porque aínda que pareza pasmoso, o que agora vendemos como moderno, en realidade, se nos remontamos á historia, era a forma de explicar e de aprender o latín xa no século XVI. Pero que despois foi desbotada pola filoloxía alemá do século XIX, que neso foi realmente a que marcou de algún modo a forma de estudar e de entender estas linguas durante moitísimo tempo, as linguas clásicas, pero que vos aseguro que non ten por que ser a forma prefixada, é dicir, hai marxe para moito máis. Por agora o que levamos constatado da aplicación deste método é que, os resultados son bons, desde logo non peores dos anteriores, isto non é por animar, creemos que ademais capacitan para que realmente empeces a pensar na lingua, non? Logo, claro, chegamos, por así decir, a segundo, porque en primeiro teríades dúas materias de latín, a lingua latina 1 e a lingua latina 2, e cando chegamos a que se chama textos latinos 1, que é a de segundo ano, aí xa entramos á lectura de clásicos, verdadeiramente, non? Porque ata ese momento os textos usados son textos creados ad hoc, vale? Aí xa entraríamos á lectura, pero a transición é sinxela porque levades xa interiorizadas moitísimas construcións, é unha forma de ver a través da lingua. De paso, teño que dicir tamén que, efectivamente, como puntualizaba Elena, nós podemos facer o papel de traductores, podemos facer o papel de lingüistas, pero a nosa formación está, sobre todo, moi enfocada ás cuestións que teñen que ver coa cultura e, entre elas, a literatura tamén das linguas das que falamos, de maneira que axiña vos meteredes a ver que autores son os que escribiron nesa lingua. No caso do latín, empezaríamos pola literatura de época arcaica e republicana, un pouquiño do imperio, e no caso de grego, esta tamén é un percorrido moi bonito porque se empeza tamén, claro, co pai da literatura occidental, que é Homero. En ese sentido, o que si facemos é facer ler obras en traducción. É dicir, que as tedes, se hai a sorte de que estea en galego, que cada vez hai máis, pois ben, e senón en castelán ou na lingua que cada quen domine, lerá con toda probabilidade en primeiro a Ilíada, a Odisea, e despois unha selección de outras obras importantes, os tráxicos, por exemplo. No caso de latín, pois as lecturas son normalmente a Eneida, algo de Horacio, é dicir, ir un pouco asentando estes grandes clásicos. Que podo dicir despois desta titulación? As cousas van avanzando e tedes unha materia moi interesante que a todo mundo seduce increíblemente, que é a lingüística indoeuropea. Seduce por varios motivos, porque en si mesma é seductora, é dicir, saber de que veñen as linguas que falamos non só en Europa, senón tamén na India,
pero que ademais nos contamos cun plus, que é un profesor extraordinario destas linguas, realmente extraordinario, e se o vendo como un activo, como se di agora, porque realmente sí, eu sei que é así, é unha persoa que ten unha formación increíble, tanto nas bases da lingüística indoeuropea como en linguas derivadas desa matriz. Por exemplo, é unha persoa que pode facer con vos seminarios de sánscrito, seminarios de etita, nos que se chega a alcanzar un nivel realmente profundo e alto de coñecemento desas linguas. Ademais, el tamén desenvolve uns seminarios como optativas, aparte das dúas materias que hai obrigatorias, el ten tamén seminarios nos que desenvolve cada vez máis aspectos tamén culturais, é dicir, a religión indoeuropea. En que medida as relixións que despois coñecemos que abollan no mundo grego, no mundo romano, pero tamén no mundo celta, non? Por poñer un exemplo, en que medida todas teñen tamén unha raíz común, non? É a raíz, de alguna maneira, da cultura que nos envolve, non? Pois eso, prácticas religiosas, prácticas legais, por exemplo. É dicir, que aí sí que se abre un mundo realmente amplísimo, riquísimo, que el sí sabe sacar a flote. Precisamente tamén con isto, agora se me acaba por asociación, porque iba a vos dicir, el é tan seductor, faino tan ben, que todos os anos hai algún traballo de fin de grau sobre esta cuestión. E é que eso, nos parte da nosa formación tamén, da vosa formación, se escolledes isto, son 12 créditos, non? Se non me equivoco, en traballos de fin de grau. Isto chega en cuarto, chega no último ano, e aí podedes optar por un tema en concreto que ides desenvolver baixo a dirección e a tutoría dun profesor das áreas que están implicadas na titulación, e ali desenvolveredes o voso primeiro grande traballo de investigación. Eu debo dicir que do tempo que levamos, por unha parte dirixindo, o ano pasado en concreto tamén presidín o tribunal, porque se xulgan mediante un tribunal de 3 persoas, non? Debo dicir que a experiencia é tamén moi satisfactoria. En canto a que todo o mundo, normalmente os estudantes demostran unha grandísima madurez e unha grande vocación investigadora a hora de atoparse pois, cun tema que eles mesmos van definindo, que o seu titor lles axuda tamén a establecer e que pode ser, no caso de clásicas, pois en calquera das liñas temáticas que se ofrecen. No caso de clásicas, pois poden ser literatura latina, literatura grega, lingüística indoeuropea, por exemplo, tamén as lingüísticas gregas e latinas específicas, é dicir, hai un amplo abano, ninguén se quedará sin facer algo que máis ou menos lle apeteza facer. E se non ten as ideas moi claras, hai un período de visitas aos profesores para máis ou menos informarse ou ver por onde se podería tirar, non? E este é un bo colofón da carreira moi interesante que algúns incluso lles axuda a decidir despois efectivamente se van seguir por un mestrado de cara a facer unha especialización máis investigadora ou ben van ir a mestrados máis xerais. Elena mencionou, por exemplo, o caso do de formación do profesorado. Aí tamén podo falar por experiencia porque botei 12 anos da miña vida dando aí a materia de cultura clásica, didáctica da cultura clásica. É un mestrado moi selectivo porque seleccionan a poucos alumnos de cada especialidade, polo cal crecentemente o nivel dese estudantado é realmente excelente. O mestrado é máis complexo porque o mestrado de feito pertence se depende da Facultade de Ciencias da Educación, pero nas partes que temos as didácticas específicas o que intentamos é tamén orientar a estes futuros profesores para que tamén reflexionen un pouco sobre o sentido destas materias, en concreto estas de clásicas, sempre se necesita unha reflexión, que pinta todo isto no século XXI, isto ten un sentido, que llevamos transmitir aos nosos alumnos, e despois tamén experimentar sobre posibilidades de proxectos docentes, este mesmo método, por exemplo, de latín, que eu agora apliquei en primeiro de carreira, teño que tamén confesar que saiu das xornadas
e co estudantado precisamente deste mestrado de formación do profesorado. É dicir, fai que todos reflexionemos á par sobre a educación secundaria e máis neste tipo de materias que en principio para moitos son reliquias do pasado, non? É dicir, que ao final tamén tedes esta posibilidade de ir paseando, non, por unha formación, xa digo, en principio que se pretende moi integral, que non atende só a lingua, que máis, que considera case a lingua o vehículo, vale, para un coñecemento dunha sociedade que basicamente quedanos moi lonxe, moi lonxe. Figuradevos unha sociedade onde nin existían os dereitos humanos, por exemplo, algo que nos parece elemental, non? Onde evidentemente as mulleres estaban absolutamente, salvo honrosísimas excepcións, soterradas. Unha sociedade que defendía modos de conducta que hoxendía, bueno, en principio nos parecerían inapropiados. É unha sociedade moi diferente a nosa, pero que precisamente por iso tamén reclama, non, a nosa atención, e aí é que normalmente se fai ademais dunha forma moi vocacional, non entendo eu este tipo de estudos. De maneira que, como digo, a súa estrutura podedela ver aquí, e eu falo vos máis desde o sentimento dunha persoa que escolleu iso cando nin era un grau, era outra cousa, era unha licenciatura cun plano de estudos moi diferente, pero que o fixen cunha vocación absoluta de gusto por todo aquilo, ou de imaginar que tiña un gusto por iso, porque evidentemente despois dos anos en secundaria tampouco que tivera unha idea moi cabal, pero sí tiña intuición de que aquilo me podía gustar. E logo de ter pasado por esa formación xa máis especializada, non? O bo tamén é que efectivamente grazas ao primeiro ano vos ides ter a posibilidade tamén incluso de, dentro de filoloxía, experimentar con cousas que vos poidan atraer máis. Resulta que o mellor entrades por clásicas, pero ao final é románicas quen vos seduce, ou sin máis italiano ou calquera das outras linguas, non? A posibilidade ademais de que estas linguas segundas e terceiras que escollades cheguen a ter unha, digamos, un nivel exactamente non sei a que equivale no mapa dos estudios, pero eu diría un B algo, un B2, tal vez. En xeral, por exemplo, se colles as B2, verdade? É dicir, que tamén ten esta vantaxe, é dicir, podes estar cursando algo propio e logo ter, ademais, unha terceira lingua na que chegas a un nivel de competencia bastante elevado. Son, por iso, estudos versátiles e, ao mesmo tempo, moi especializados. Como vos digo, no caso de clásicas, canto máis arriba cheguedes, van aparecendo optativas moito máis especializadas, que poden ir desde unha aplicación de sintaxe latina concreta ata unha literatura latina medieval, por exemplo. Entrades nese mundo totalmente diferente a priori. Ou, sin máis, un análise de textos gregos, onde podedes ir en concreto a analizar os tráxicos e como se puñan en escena, por exemplo. De maneira que creo que o abano é intenso, pero tamén amplo, moi interesante. E, como digo, da saída despois a todos estes mestrados, non? Que efectivamente Elena mencionou tamén este de literatura e da cultura, que é sumamente interesante nos seus dous itinerarios. O de profesorado, como digo, é tamén, bueno, digamos, nese caso é un requisito que hai que facer se se quere ir a secundaria, pero que creo que, sobre todo nas didácticas específicas, é moi interesante para enfocar determinados temas. E, bueno, deixo tamén máis ou menos aberto se queredes preguntar algo. Pola miña parte, digamos, as pinceladas quedaron un pouco establecidas. Grazas. Eu vos un momento. Ningunha dúbida? Bueno,
Se queredes podemos dar por concluído, se non teñen dúbidas. Creo que elas estarán por aquí aínda un ratiño máis, entón se vos ocorre algo, aínda podedes preguntarlles fora. E tamén tedes a mesa de información e orientación, que teñen os plans de estudos, e toda a información e recursos que precisedes. Entón, damos por concluído, entón. Moitas grazas.